Bueno, pois moi bo día a todos e a todas. Gracias por asistir a esta rolda de prensa na que, como cada venres, paso a dar conta dos asuntos que acabamos de aprobar en Xunta de Goberno no que ten que ver con mobilidade, que é unha tónica que, como sabedes, estamos traendo asuntos continuamente. Seguimos facendo un esforzo grande para rehabilitar, manter e mellorar a rede de estradas desta institución, da Deputación de Lugo, que é a máis extensa de todas as de España, en lonxitude con un total de 4.217 kilómetros. E con ese compromiso en riba da mesa, hoxe avanzamos na contratación das obras para mellorar un total de 9 estradas ao seu paso por 5 concellos desta provincia, o que nos leva a un investimento de case 1 millón de euros. Por unha banda, licitamos por medio millón de euros 2 proxectos para a mellora de 8 estradas en Taboada, Monterroso e Chantada. En Taboada melloraremos un tramo de 14 kilómetros da LUP 4905, que é a estrada que conecta a vila de Taboada co concello de Portomarín, no enganche da vía autonómica LU 633. Concretamente, nestas obras van a afectar o treito que comprende entre a parroquia de Vilarbasín, que está en Portomarín, á altura do kilómetro 10, e a de Benvibre, que xa está no concello de Taboada, e van a consistir na reapertura de cunetas, no saneo da esplanada, na reparación das imperfeccións da vía, a repavimentación e a reposición da sinalización vertical. Son traballos que van a mellorar notablemente as comunicacións entre estes dous concellos, xa que é a estrada máis directa entre ambos e tamén a conexión dos veciños e veciñas das diferentes parroquias ás que dá servicio esta estrada. Ademais, gracias a este proxecto, que licitamos nun prezo de máis de 240.000 euros, vaise mellorar tamén a totalidade da LUP 6003, que con algo máis de 2 kilómetros conecta o Couto en Taboada con Viloide en Monterroso. O prazo de execución para todos estes traballos vai a ser de 3 meses, dende que comecen a realizalos as empresas adxudicatarias. Polo tanto, os veciños verán interrumpido por un corto plazo pois o seu día a día. Tamén nesta zona, pero neste caso en Chantada, vamos a mellorar tramos de 6 estradas por un importe de máis de 300.000 euros. Concretamente, estas obras van a afectar, primeiro, a máis de 8 kilómetros na LUP 1002 que conecta a Barrela coa Tilleira. Aquí actuaremos dende o kilómetro 6 á altura de Esmoriz ata case o final desta vía. Tamén van a afectar a totalidade da LUP 1802 que une Chantada co encoro de Belesar, a medio kilómetro da LUP 1803, que é a estrada que vai dende Campo Ramiro a Castro de Carballedo, á altura da parroquia de Vilaúxe, a estrada LUP 1805, que une o lugar de Seixo na parroquia de San Xurxo de Asma con Esmoriz, e tamén os 3 últimos kilómetros da LUP 1806, que é a que une Garabelos con Santa Rosa. E, finalmente, pois tamén vamos a afectar os 100 primeiros metros da LUP 11.818, que vai dende Xedive a Vilaúxe, que é un treito que enlaza coa Nacional 540 á altura da parroquia de Pereira. As actuacións en todas estas estradas consistirán na reapertura das cunetas, na reparación de desperfectos e tamén na repavimentación da vía. Ao igual que no caso anterior, o prazo de execución deste proxecto para a súa totalidade será tamén de 3 meses, así que, de novo, a mínima incomodidade posible para os veciños e veciñas durante a realización das obras. E, por outra banda, tamén lles queremos informar de que este venres adxudicamos traballos de rehabilitación de 2 tramos do cinto comarcal na LUP 1611, o seu paso polos concellos de Begonte e de Castro de Rei. Por unha parte, melloraremos un treito preto de 2 kilómetros á altura da parroquia begontesa de Felmil, e outro máis de 5 kilómetros o seu paso pola parroquia castrense de San Xiao de Mos. A empresa adxudicataria neste caso é Cholo SL e o orzamento ascende a algo máis de 375.000 euros. As obras que se van a realizar consistirán na mellora da drenaxe da vía, no fresado, no estendido do aglomerado en quente e na reposición da sinalización. Neste caso, a empresa tamén inclúe un aumento de prazo de garantía en 3 anos e o prazo de execución redúcese a 1 mes. Esta,
esta obra do cinto comarcal é unha actuación con moitísima relevancia, porque esta estrada é esencial para as comunicacións da nosa provincia. De feito, este investimento súmase ao que vende a cometer xa a Deputación de Lugo nesta estrada nos últimos meses, en torno a 3,65 millóns de euros. Como vostedes se poderán dar conta, este é un esforzo inversor importante nunha estrada que, como sempre dicimos, ten unhas características máis propias dunha titularidade autonómica polos concellos que conecta e polos seus máis de 131 kilómetros de trazado. E agora cambiamos de tema e en canto a outros asuntos de contratación, dicirlles que hoxe tamén sacamos a licitación as obras para rematar o acondicionamento da antiga sede da Sociedade Extinguida Suplusa, que está situada na Rúa San Marcos, no número 11. Neste caso, a Deputación de Lugo vai a invertir 90.000 euros para completar a renovación dos espazos do edificio e solucionar tamén as fendas causadas por humidades co fin de destinar o inmoble ao uso de oficinas e poñelo así a servizo dos veciños e veciñas desta provincia. O edificio consta dunha planta soto que xa está totalmente rematada e na planta baixa e primeira hai 3 locais que precisan varios remates e acondicionamentos en teitos e paredes, así como a instalación das redes de electricidade, de telecomunicacións, de calefacción e de ventilación. E na planta baixo cuberta, debido ás humidades, realizarase unha limpieza e a revisión da cuberta, así como a reparación dos danos que se causaron no interior, para poder poñer, en definitiva, ese edificio ao servicio da veciñanza. E outro dos asuntos que aprobamos hoxe é a convocatoria pública e tamén as bases para a elaboración dunha listaxe de empregados públicos temporais na Deputación de Lugo, que van a prestar agora servicios no programa europeo Agrosocial, coordinado por esta institución, pola Deputación de Lugo, xunto a 11 socios máis de España e Portugal. Esta listaxe servirá para cubrir os postos de técnico ou técnica e coordinador ou coordinadora, permitindo así contar con profesionais cualificados que contribúan ao desenvolvemento deste importante programa para o sector agroalimentario. Este proxecto, que se vai a desenvolver ata xuño do ano 2026, está financiado con case 2 millóns de euros, dos cales o 75% proveñen de Europa, dos fondos FEDER. Así que en moi pouco tempo sairá esa listaxe para poder ir avanzando na posta en marcha deste proxecto. E xa remato dicíndolles que na reunión de hoxe acordamos sacar a subasta tamén un total de 5 parcelas do polígono industrial de Saavedra, en Begonte, e trátase de 3 parcelas de solo urbano, de uso industrial, e 2 de solo rústico. Con respecto ás 3 parcelas urbanas, son as últimas que estaban disponibles neste polígono, que son a parcela número 1, cunha superficie de 43.650 metros cuadrados, a número 4, cunha superficie de 10.550 metros cuadrados e unha parcela comercial de 2.257 metros cuadrados. E, ademais, tamén se acordou sacar a concurso público 2 parcelas de solo rústico que lindan co polígono, unha de 11.193 metros cuadrados e a outra de 8.329 metros cuadrados. Este proceso de subasta pública permite favorecer o desenvolvemento industrial e económico da zona, dando así a oportunidade de implantación de novas actividades productivas e mellorando ao mesmo tempo as infraestructuras do concello begontino. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición, se hai preguntas, que vexo que non hai, e se non, pois desexolles unha boa fin de semana e unha boa conmemoración do 8M en reivindicación de todas as mulleres. Moitas gracias.